Si, eu me chamo Josefa Barcia, son de Campo de la Torre. Eu fui pescantina porque xa nacemos neso, xa nacemos como che vou explicar, aquí era o que había para as mulleres, outras iban a facer, o que che dixen antes, a lavar o río, ou iban a servir, outras andaban ao carbón, outras, pero nós, miña nai, como era pescantina xa, na casa de meu abuelo había barcos, e sempre xa foron de cousas de peixe e deso, pois xa fomos para iso. Entón xa herdou aí o oficio? Xa direi o oficio, si, desde os 10 anos para arriba, xa sempre, non fun que fora a vender os 10 anos, pero xa iba a pasar o peixe a plaza, e xa iba todo, hasta que despois xa, aos 12 anos, 13 anos, que marchou, porque eu tiña unha hermana maior, que marchou para Argentina, que era a que lle axudaba máis a miña nai. Entón xa quedei eu, entón xa tuve que ir a axudarlle a plaza. Cando compraba o peixe fora na plaza, pois entonces miña nai xa me dicía, mira, ahora cando vaya unha señora para dentro, eu poñíamos un paño, por exemplo, metíamos así varios peixes, señora, me leva isto para dentro, eu levaba, por non pagar albitrios, muller, que era, total non era a cousa tanta, pero era un pouco a forrar, non sabes? E así. E as señoras, elas... Si, non lle importaba, non, ao contrario, te axudaban, si, trae que levo eu, hasta que os de albitrios xa se foron dando conta. Pois o peixe salado, pois mira, se compraba, viñan os barcos aquí ao muelle, e vendían xa aí o xorelo, a sardiña, que era o máis que se salaba. Entonces se compraba, se limpiaba xa no mismo muelle, se lavaba, e entonces se levaba ás bodegas, e ali era onde tiñes que con cuchillo abrilo e salalo, os xorelos. E despois, para cando querías secalos, en unhas tinajas que había de madeira, botabas unha patata grande e botabas bastante sal, e cando enchiesla de agua, con un pau, revolvían, que eso facía miña nai. Revolvía, e cando a patata abollaba, xa estaba a salmoira feita. Entón botabas ali o que quixeras, as sardiñas e malos xorelos. E os tiñes aí 2 ou 3 días nesa salmoira, logo se quedaban as mans a ben con Dios, porque depois estaban salados. Entonces sacabas e os xorelos os lañabas, os espaturrabas, como se dice, e cando se ibas poñendo en cestas, e depois os levabas ali ao muelle, íbamos a buscar a caíra, bueno, ao monte, a felpa dos pinos, e se estiraba por abaixo toda, e entonces arriba se iban poñendo os xorelos a secar, cando había bo tempo. E as sardiñas se poñían en cascos de madeira, e se iban poñendo en roda, e logo, cando estaba moi chea, ese para facer os arenques, cando estaba moi chea, se tapaba, e se lle poñía moito peso encima, para que aplastara ben, non? Que quedan, xa sabes que os arenques quedan estreitos, se os conocedes, vamos. Entonces, ali estaban, hasta que, eu que sei, pasaba mellor unha semana ou 2 semanas, depois xa se vendían. E depois eses mismos arengues, ao quitalos ali, se metían en varillas e se puñen ao fume, que eran as sardiñas do fume, que eran moi queridas pola xente, lle gustaba moito. Metía as sardiñas todas así pola cabeza, e as poñías nas cociñas de había lareiras, e poñías a leña con laurel, e aquel fume, quedaban como eso, castañas, que estaban curadas como xamón. E se vendía moi ben tamén. Eso todo se vendía na plaza ben no inverno, que a xente non tiña que peixe por convir mal tempo, pois entonces se recorría ao peixe salado. E que era o que levaba a vender máis? Así, aparte da castañeta? Bueno, vendíamos xouba, xorelo, vendíamos marajotas, vendíamos algo de marisco, vendíamos muxos, que daquela, hoxe andan polo mar abollados, que nadie os quere, pero daquela se vendían, sollas, todo o peixe que viñera, depois de marín, pois escachos, fanecas, todo o que viña, pescadilla, cariocas, que daquelas cariocas se pescaban, as carioquiñas, que son riquísimas, eu sei,
menos se non teñen 20 centímetros non che deixan coller. Como che vou explicar, a xente era moi releona, cando era de miña nai, e cando era meu tamén, moi releona. Hoxe se vas a comprar, e se che piden a 10, pois pasa as 10, vamos a un caso, pero daquela tiñes que pedir ao mellor 12 para darlle a 10 ou a 8, porque se non che releaban bastante e non podías facelo. Entón ti pedías algo de máis, pero xa sabías que che releaban e tiñas que baixar, porque se non facías os cartos para o que compraras, e algo tiñas que ganar. E así foi todo o tempo, hasta que veu o tempo, cando entonces xa eu tiña 17 ou 18 anos, de ir a Vigo, a Castañeta, porque cando viña mal tempo nos invernos, pois claro, en Marín non había tanto peixe, nin tantas cousas, entonces tiñemos que, miña nai dixome, mira, dicen que en Vigo que hai un peixe que se lle quita a piel e que é moi bo, que era moi bo, e nin cortar nin perezosas marchamos a Vigo as dúas. Marchamos as dúas, compramos, xa advirto unha cousa, que a primeira se estropeou ao abrila, pero depois as outras, aí van, xa se lle quitaba a piel de maravilla. Teño limpiado hasta 50 castañetas no día. Antes contaba que a castañeta ao principio non lle Sí. gustaba moito. Aí supoño que a pescatina tiña que poñer a andar os seus coñecementos. Hombre, claro, dicíase, pois mira, fala así, fala andando, é moi rica como é verdade, A castañeta ti a fríes un pouco, a pos en tomate e metes ao forno, está buenísima. Ou a frites, pos un pouco adobo e a rebozas e tamén está boa. Guisada con patatas e guisantes. Entonces non só vendía peixe. Vendía peixe máis? Eu falaba de todo. Sí. Tiñes que ser. Como se ao mellor se viñan a preguntar, mira, e los calamares se ponen tal, pois así, sen riquísimos con esto, con aquelo, lle poñedes, sí, os guisas ou os frites ou... Ai, frío, sí, moi frío. Frío se pasaba moito as mans, se quedaban a ben con Dios, porque cando tiñas o peixe con moito hielo, desmetido as mans así para que se quentaran un pouco, porque era bastante frío, sí, pero bueno. Todo se pasa tamén, os obreros pasan frío nos traballos, e todo o mundo pasa. E ali na praza erades todas mulleres? Sí, xa... De momento sí, todas. Depois empezou a vir un muchacho, un que é de Marín, que agora non ven un sobrinho, e agora xa hai máis homes. Pero daquela non, éramos mulleres todas. Viñan de Boeu, viñan de Portonovo, co peixe, viñan de Cambados, viñan de Rianxo. Aquí viña peixe de todos os sitios, hasta viña de Malpica da Coruña. Viña Xorelo, que os subastaban ali, os camións con cheos, porque aquí se vendía un montón. Aquí se vendía porque non te podo explicar, pero a plaza era un ensorzamento quedaba sorda de tanto da xente, non sabes, murmurar a falar, porque era un montón de xente que viña de todos os sitios. As leiteiras levaban o peixe traían o leite, non? Da xente que era da súa terra, pero depois elas levaban ao mellor peixe e ao mellor unha leiteira levaba 10 ou 15 kilos de calquera que fora, non de min, de calquera. E outra levaba outras, non sabes, e había moitísimo. E tiñes que gritar, eu falo moi alto por eso, porque tiñamos que berrar, porque a veces non oías.